As grandes iconas da música regresan ao Auditorio de Ribeira da man da Orquestra Sons o 5 de xullo. Será o segundo pase deste espectáculo logo de colgar o cartel de cheo en febreiro e xa hai vendidas máis de 130 entradas. A música será protagonista en Ribeira o vindeiro 5 de xullo. A Orquestra Sons levará por segunda ocasión o seu concerto Grandes Iconas ao Auditorio de Ribeira e o seu comezará ás 8 da tarde. Sobre as táboas estarán unha vez máis os membros da agrupación e o coro Cores. É un espectáculo, como xa a xente de Ribeira pudo ver, donde estamos casi 100 músicos encima do escenario, entre coro, orquesta e solistas, que nos acompañan tamén solistas de toda a comarca do Barbanza. E, donde neste espectáculo queremos un pouco reivindicar as grandes iconas que marcaron un antes e un despois coa súa música no mundo LGTB, non? Aproveitando ese mes do orgullo e esa semana cultural dos atos de orgullo, querexamos un pouco volver a traer este espectáculo despois de que as entradas do último concerto non chegaran e que quedase moita xente sin ela, esta oportunidade para poder ver este espectáculo de novo. O concerto será moi similar ao vivido en febreiro, aínda que haberá algunha novidade. Espectáculo moi traballado polos preto de 100 músicos que o fan posible. Outro espectáculo estivemos 6 meses traballando, entre ensaios con orquestra, ensaios coro, que iba a Coruña a ensayalos a eles, e, ademais, tamén con todos os solistas, enseñándolle todos eses temas novos, moitos deles en inglés, que non estaban acostumados a cantar en outro idioma, e a verdade é que foi un traballo que me dou moito traballo e, ademais, que quedei moi contento con cada un dos integrantes deste grupo. Como ben indica o título do concerto, estarán representadas as grandes iconas da música tanto nacionais como internacionais. Son cancións que coñece todo o mundo. Eu penso que todas as xeracións poden vir a este concerto porque son cancións que son iconas, como decimos no nome do espectáculo. Desde Freddie Mercury ata Alaska e Rocío Jurado incluso. Despois facemos un pase por música máis popular, como Will Survive, Mónica Naranjo, son artistas que todo o mundo e cancións que todo o mundo coñece e que vai a ser moi complicado manterse quieto no asiento. A orquestra ten gañas desta segunda entrega de Grandes Iconas, xa que en febreiro voaron as entradas polo que colgaron o cartel de cheo e agardan repetir tamén nesta ocasión. As entradas xa saíron o luns, están a 30 euros máis gasto de xestión e podense coller, como sempre, dentro da taquilla. A día de hoxe, con un día de ventas, xa levamos máis do 40% do foro completo, así que queira collela, que a colla canto antes, que igual queda sen ela. Para acceder ás butacas, si haberá cambios con respecto á anterior entrega. A apertura de portas desta vez vai a ser un pouco antes, non vai a ser media hora, vai a ser 45 minutos antes para evitar aglomeracións, porque, obviamente os nosos socios teñen un pouquiño de prioridade. O que sí queríamos comentar é que, traballamos codo a codo ca Asociación Ágape de Ribeira, temos cola preferente, en realidade non é unha cola, é simplemente que as persoas con capacidades diferentes ou necesidades especiais poden chegar ali, decir que teñen esa necesidade e pasan antes que o resto. Este concerto forma parte da programación do Concello de Ribeira para conmemorar o Día do Orgullo LGTBI.